querellantes e como acusación popular neste proceso, non? Llegoste ou non llegoste? É curioso porque ademais non se fixéramos un acto reivindicando a devolución do que nos considerábamos roubado xa en ese momento a respecto do que dice Calestino, que foi, me parece, no mes de marzo, a principios de marzo, non foi? Na Praza do Obradoiro, e non xa ali dicíamos que nos íbamos a presentar como acusación popular, que íbamos a presentar unha querella. En ese momento teníamos moi claro, e de feito xa en ese momento, no mes de marzo, empezamos a ter contactos cos abogados e en concreto xa dixo o compañero que foi o 29 de maio se presentou no xulgado de aquí de Compostela. Non sei que iba a dicer. Curiosamente, e a raíz desto, é cando nos enteramos, ademais, que tanto Cabildo como probablemente a propia Xunta de Galicia se van a presentar como acusaciones particulares neste proceso. Eu teño moi claro que eles se presentan como acusación particular neste proceso porque non estamos apresentados aí, senón non se van a presentar. E en todo caso, se eles se apresentan como acusación particular neste proceso, será para botar terra sobre o mesmo. O que está claro, e isto é evidente, de que se alguén ten a garantía ou aval de que neste proceso se pode ou non saber toda a verdad, como consecuencia da nosa presencia aí. A nosa presencia neste proceso vai a garantir de que se acabe sabendo toda a verdad nesta historia. Que pasa? Que obviamente intentarán poñernos a trancos en todo este proceso e en todo este camiño que nos comezamos xa desde o momento que desapareciu o Códice Calestino, ¿no? Pero xa gosto non vamos estar aí, sen dúbida.